Ourencanto, o Encontro de Coros Infantís, Xuvenís e Coros Escolares celebrará a súa 7ª edición do 4 ao 6 de abril, consolidándose como un referente no panorama coral. O concerto de clausura celebrarase o domingo ás 7 da tarde e o recaudado coas entradas destinarase a Cáritas. Nós sempre pensamos que cantar era unha boa alternativa para eles, que aparte desplegaba unha serie de bons hábitos. Podedes entender que cantar nun coro significa que a túa voz é importante dentro de un grupo. É dicir, ti eres importante, pero ti eres importante dentro de un grupo e o que aportas ao grupo é o que realmente fai o resultado final. Isto é un coro, é o principio de funcionamento dun coro. En toda Centro Europa se educa co ajedrez e coa música coral precisamente para conseguir isto, que poda ser un gran individuo dentro dun grupo. O deputado de Cultura puxo en valor a formación e o espectáculo que ofrece este evento cultural, que durante 3 días xunta nenos e mozos nunhas xornadas de canto coral. Un éxito que está sendo xa exportable a outros territorios, non? E esa é unha das probas e unha das sinais inequívocas de que é unha proposta que funciona moi ben. Ourencanto desenvolvese en varias sesións de traballo intensas, dinámicas e divertidas, nas que se realizan prácticas de canto coral coas cancións propostas para o encontro. Este ano haberá un guiño a Castelao.